terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Ola, son Ana Vila, a poeta labrega, unha gandeira de Taboada. Dende este Concello da Ribeira Sacra quero mandaros unha aperta moi grande, chea de ánimo, de alento e de cariño e os millores desexos para todos e para todas vos. Dar as grazas de corazón ao IESCHA, no Instituto de Estudos Xairegos, por traballar día a día, por amosar e traballar e amar toda a cultura, toda a grandeza da cultura galega que temos. Grazas de corazón e grazas tamén por permitirme decir aquí unhas palabras. É para mí unha honra colaborar neste homenaxe a Manuel María. E Manuel María levou polo mundo a fala, levou polo mundo o corazón, levou polo mundo a terra xa, levou polo mundo Galicia. E penso que non hai un recuncho no mundo que non teña no seu sentimento a Manuel María. Eu, por ser labrega e pastora, gandeira, escollín de versos para cantar en feiras e romanxes. Manuel María escribía o seu poema bucólico Pastorela, do que eu escollín unhas verbas, e din así: pastoras e labregas, labregos e pastores, non contemplan solpores, nin teñen fanegas de líricos amores. A doce e fermosísima campía non ten para eles poesía, e se nacen flores e a conta de traballo e suores. Penso que non é doado amosar o sentir de Manuel María, o que ele escribía, a grandeza das súas verbas e o ensino que tiñan os seus poemas. Pero os seus valores quedaron nos seus feitos, quedaron neses poemas e quedaron nos latexos que seguen percorrendo os camiños. Eu, sendo labrega pastora, na compaña de lúa e soles, entendo o suor que camiña, nas herdanzas que son amores. Honrar a Manuel María é algo que perdura nas veas e nos latexos que alumean co seu alento baixo as estrelas, coa súa fala, chave dunha vida que non sería a mesma sen Manuel María. Grazas.